As declaracións de hoxe do señor Pachi Vázquez, máximo responsable do Partido Socialista de Galicia, son un exemplo de insensatez. Creo que o señor Pachi Vázquez desde logo tiña que haber meditado as súas palabras antes de actuar de xeito tan irresponsable e poñendo precisamente en xaque a seguridade do presidente galego. Neste día é un día triste para a democracia en Galicia. Estou convencido de que ningún afiliado do Partido Socialista en Galicia está satisfeito, está conforme coas declaracións do seu máximo dirixente aquí en Galicia, e pediríalle aos dirixentes do Partido Socialista aquí en Galicia e en Madrid que fagan recapacitar o señor Vázquez, que rectifique as súas palabras, ou de non ser así, que algún dirixente do partido a nivel nacional realmente desautorice as palabras verquidas hoxe por o señor Pachi Vázquez aquí en Galicia. A democracia merece un respeto e nadie ata agora, ningún dirixente político, estou seguro que ningún cidadano aprobaría precisamente que se puxera en tela de xuicio a seguridade, que metera na refrega política a seguridade dos cargos públicos.